Hola, chamome Sandra. Quería falarvos un pouco do meu composteiro. Fai ao redor dun ano que empezamos pois a compostar. Foi algo así imprevisto. Realmente non tiñamos nos nosos plans que formara parte da nosa casa porque nadie do entorno pois facía compostaxe, ningún familiar. Mandáronos unha carta conforme tiñamos que empezar a habitual, a poñelo na nosa forma de vida. Pasados uns meses, petaron a porta e deixáronos o composteiro, así que bueno, xa non tiñamos volta atrás. E ao principio, pois moito medo, porque non sabíamos moi ben se o podíamos facer ben, porque non tiñamos nin idea de como se facía, pensábamos que era máis ben unha responsabilidade. Foi todo empezar, é dicir, unha vez que empezamos, a montaxe foi super sinxela. Pois sabedes que son tres ou catro partes, e van unidas cun tornillo que se sube e se baixa, incluso para cando queremos sacar o compost, pois nada, simplemente tiramos desto para arriba e xa podemos abrir a comporta de abaixo. Daste conta de que é un pouco intuitivo, se ves que hai moita humidade, botalle estruturante, se ves que está moi seco, pois é cuestión de añadirlle un pouco máis de comida, é un pouco equilibralo, non? De feito, nós a veces pois, non lle botamos estruturante, temos un pouco a porta aberta para que airee, para que seque. Non hai ninguna norma estrita para facer a compostaxe, realmente é unha cousa que temos que disfrutar. Nos os primeiros días, pois bueno, íamos con toda a ilusión a botarlle de comer. Nos damos de comer a el danos de comer a noso compost para poder botarlle as plantas, a nosa horta, e despois do que comemos da nosa horta, nos automáticamente volvemos a botar dentro. É dicir, todo é un ciclo cerrado, un ciclo íntimo, é algo, pois é parte da nosa vida, da nosa familia, que nos sirve para sobrevivir. O aprendizaxe que estamos sacando de todo isto non solamente e a reciclarse, darnos conta, porque nos estamos dando conta de que estamos facendo algo moi bo, tanto para nós como para o planeta. Estamos contribuindo, que estamos facendo algo bo, que estamos cooperando. É un aprendizaxe para nós e para o noso fillo. O que aprende é eso, que se ti lle das algo a alguén, tamén che dá.